Aplausos. Nós damos aplausos. Jesús e tú casi de riquiños damos aplausos. Bueno, vimos agora aquí unha forma de vivir a vida, de vivir o amor, claro que sí. E cada vez hai xente que busca máis alternativas a vivir nunha residencia de maiores, E é o que fixeron 3 persoas ali na Pontenova dunha maneira maravillosa, Temos ali a Demetrio, a Viviana, a Derino, que dixeron que iban a alugar unha casa e convivir con outras persoas maiores porque non queren estar nunha residencia. Teñen 1000 motivos, pero unha delas din que, por exemplo, sabedelo ben, as súas pensións non son moi altas, non dar por unha residencia, as súas familias apostaron por esta experiencia que están encantados, non? Están encantados eles, están encantados os familiares de Demetrio, de Derino e de Viviano, con que vivan xuntos. Imaginadevos a compañía que se fan. É verdade que están aí nesa casa moito máis contentos e a gusto que nunha residencia, ademais salelle máis barato. Pero moito ollo porque eles... A compañía non lle sobra, Din que ainda teñen sitio para 2 persoas máis, así que eles, con máis compañeiros de piso que teñen, ainda máis felices van ser, así que anotade como viven estes 3 mozos. Aquí están estes 3 compañeiros de casa de Viviano. Usted? Demetrio. E usted? Derino. Cantos anos ten vostede? 61. 82. 84. Que tal é o de vivir xuntos? Moi ben. Estamos xa moi acostumbrados, como da familia. Que lles dera a moitas familias levarse como nos levamos nosotros aquí. Sabe que me dice? Vamos de ir a unha festa, el por un lado e eu polo outro, e que a liga máis axiña. Os máis ligos son eu. Como se reparten aquí as tarefas? Ai, moi ben, cada un ten o seu traballo, anda ao seu aire, o del, e este é como nos fai, Ele fai o desayuno, frega os platos, sí, pero o traballo manual. Repaso 2 camas, é máis a miña. Faiguas, frega a habitación. Pasamos mañás enteras sin vernos uns aos outros. Un paseando por aí, o outro traballando, e eu aquí no meu chismese. Por que faz ti aquí? Eu faigo figuras. Este é o escudo aquí na Pontenova. Pasa o mellor do tempo a maior parte, porque isto gusta-me moito. Non é só pasar o tempo que disfruto con isto. E isto como foi? Porque foron os seus familiares os que se puxeron de acordo para que viviran xuntos, verdad? Sí, é cousa todo dos familiares. Isto é que moi ben. Tendemos uns aos outros como se fóramos da familia. Porque aquí hai normas de convivencia. Ai, nós nos ponemos a nosotros. O desayuno faigo eu. E aviso, el desayuno está. E enseguida aparece. Cando non se pode pagar unha residencia, pois a única alternativa hai é esa. Ernestina, ti de quen eres filla? De Derino. Como foi a idea de que viñeran vivir xuntos? Vimos a necesidade de que tiñamos que telos acompañados, donde estaban nos lugares de orixen éranos pouco viable, entonces, bueno, pues atopamos aquí esta casa, a min quedábame cerca, que vivo a 6 kilómetros. E para os familiares imagino que será unha tranquilidade que estean acompañados. Claro, porque se a un lle pasa algo, Demetrio manexase moi ben co móvil, se eu non localizo a meu pai polo móvil chama Demetrio, un familiar de un non está, pois botaríamos mando do outro, e, bueno, sin ter vínculo sanguíneo, pero somos unha familia.